Os menos están 1, 2, 3. Que falta? Iago, non? Falta Iago. Cia, Caícia. Eres tú. A ver se sabes cal destes dibuixos fixeches, xa non te acordo. Carai, só fastidias. Olá. Os senhores grandes que enxeremos Ahora che digo, vamos dicir a que non son antes de fazer fotos. Non, mellor mirando para ali, digo porque ou estará moi cerca. Vemos aquí, colledos un poquinho máis, sí. Casi ali detrás, sí. Bueno, vamos dicindo mentres non empeza, ou estades a todos e a todas, para que saibades os premios van logo despois. O de Icía lle corresponderá na Pirgo. Icía na Pirgo. O de María Joven no Boavista. O de María Maraojo, sí, no Louzado. No Louzado. Sí, María Maraojo. Iago Vieira na Chabola. Recordades vos xa. Non, vas a levar o premio despois. Os outros, a ver se ven o capitán. Olá. Ben, horaboa a todos, a todas, e moitas gracias pola participación tamén, non somente aos nenos e as nenas, senón que se implicaron os pais e o profesorado dos colexios, e pola participación, que o máis importante era, máis que o concurso, era participar nesa semana que se celebra o día 5 de xulio deste mes, a marzo 8, celebramos o día do medio, o 5 e o 8 o día dos ocenos, é un pouco simbólicamente participar na praia, xunto a mensaxe que se deixou a parella de biólogos é que a captaron moi ben os nenos e as nenas que foron ali, non? Tamén a visita ao mercante, gracias a Andrés Díaz Ferro, que é o vicepresidente do seminario, e que foi o que coordinou esa visita, gracias tamén a que el pode, un poquillo, a través de Portos e máis do que coñece dos mercantes, arreglado. Agradecervos nada máis, entón, se facedes un favor, por suposto, aos premiantes, que son os restaurantes, a colaboración tanto da Chabola, como do Boavista, como de Galipiza, como de Louzado, pois agradecervos a vosa colaboración por facer tamén partícipes e protagonistas aos nenos desta labor. Un aplauso para todos. Vamos a empezar logo a representante de Boavista, se podes entregar. O representante da Chabola. Sí. Leonardo. Por aí. Do restaurante Louzado, do restaurante Louzado, sí, a nosa directiva.
é do restaurante Calme Queda Lemos, non? De Galipiza. Bueno, eu vou vos dar o que merecedes, que é o traballo que fixestes. Icía, Cada un diante unha foto que o traballo. sí, Icía de María Joven, non? Se podes poñer a foto, onde digo, era Iago, A ver, os pais tamén de María Maragós. para a foto. Sí, se vos podes poñer os pais tamén, sí. Todos para a foto. Iago, María Maragós. Tiene para aquí todo. Os pais, os avós, os familiares, todo. Claro, podemos ir Sí, o representante do colexio tamén. Os representantes dos colexios tamén. que a veces non falamos ben. Moito pipo, o secretario tamén. Eu son o fotógrafo, sí. O fotógrafo non é. Esa la bella solo. No, está ben así. Mira, Tonito, sabe moito mellor a miña que a tú. Sabe un despeinado. Ai, non, son eu que reflejo. Un momentinho, vou fazer outra. Que vamos a... Ahora, no. Bueno, con moitas gracias, vale. Sí, isto... Aí ya declaras que... Bernardo, non lle aclaraches nada. Non lle aclaraches nada. Se lo digo. Bernardo, non lle aclaraches nada, verdad? Cale o de... Sí, puede conversar. Sí. Sí, de vuestro. Te digo, yo creo que sí, Na presa mañana. sale mañana. Sí, pues un día, porque tiño as 6:30 da cosa só con 4. Eso que foi fotos que para parte de... Bueno, veña, moitísimas gracias. Muy coloquial. Vale. Xa está acabando todo, verdad? Veña, todo. Hasta luego. Claro, es distinto. No, pero Veña, non a boa. Ele vê algumas horas que as grupos falar castellano. Já te expliquei.